Brincan polo monte e pasan no ben, ou polo menos, iso é o que estudamos nos libros escolares. Témolo ben comprobado. E puñanse a ver a televisión, ou andaban xogando como bestas burreñas ao fútbol nas rúas da vila. Eran unhas cabuxiñas moi golfiñas. Ai, non paran. Se cando menos tivese todos cabuxos, se cadra serían máis estudosos. Non tes nin idea de estadística, mamá. No instituto sacan peores notas as cabuxas. Os cabuxos latan, teñen mala letra e non fan os deberes. Mira que ti es ousada, neno. Se o pobre do teu pai supera o preguiceiras que sou. Ademais non son o lobo, claro. Ai, que carajo, que deste medo animal. Por que non baila a muñeira coa avó da carapucha vermella? Non coñezo a señora en cuestión. Boas tardes, lobo. Desculpa a miña ignorancia. Non nos des máis a lata se pode ser. Que espanto, un inculto total. Non coñezo nin os seus debuxos animados. A ver se deixas de fumar dunha vez, non me gusta nada. Mañá tiro co tabaco, xa verás como deixo. Fanme terapias, mamá, vímolo por internet. Pois que imprímelo, non? E mira, chamaron por teléfono. O lobo chama moitas veces, mamá, dame mágoa, pois Mundos, sin decidir cal deles pode darme a calma que me esixo para amarte, sin sufrir pola túa indiferencia, a miña retirada preventiva dunha batalla que xa sei perdida, resolto a non entrar xa máis en ti, pero non á tortura de evitar. Medo ao teléfono soando cando a noite morre. Medo ás treboadas eléctricas. Medo aos cans que me dixeron que non morden. Medo á ansiedade. Medo a ter que identificar o corpo dun amigo morto. Medo a quedarme Sen dicir nada, asomábase unha e outra vez ao balcón, para ver se meu pai chegaba nun intento inútil de acurtar a ansiedade. Contaxiábamonos o medo uns a outros. Nunca houbo violencia física. Eran só os gritos do meu pai, o seu xesto de furia sen motivo, a súa susceptibilidade imprevisible. De voltar, canso e feliz, ao punto de partida. Os monstruos sentimentos. O vento engurra os follos sobre a terra tombada. Unha donda nos abalorios verde. Salvaxes de novo. Cabalgada polas nubes errantes, tinguida polos menceres. Soñada para afogar a tumba dos que só viven un tempo. Non significa que e un empeza a aprender que os bicos non son contratos e os regalos non son promesas. E un empeza a aceptar as súas derrotas coa cabeza alta e os ollos abertos. E un aprende a construir todos os seus camiños no hoxe, porque o terreo de mañá é demasiado inseguro para nós. Os domingos de inverno ao redor da lareira dos avós. A xente que sonríe. O cine. O tacto dun libro. A risa do meu irmán. Tocar o piano. Coñecer xente. Crer en Peter Pan. Os números impares. Tempo mirase moi rápido. Non me gusta que infravaloren as miñas posibilidades. As mentiras é mentira. Non quero darme por vencida nin chorar. Non me gusta a area, que me berren ao madrugar. Encher de tachóns unha páxina. A simetría. Ter que escoller. Odio a frío que produce de mensaxes. O exceso de ruido e as múltiples canles de comunicación remataron por contaminar o contido das palabras. Alguén, en algún momento, debería sentarse e escoitar o que sucede ao seu arredor.